Veñan todas las personas e máis os que no nos son. Achegádevos que empieza agora mesmo a función. Y o que ides ver nela como hoxe é normal é a representación exacta dun crimen moi criminal. Crime criminoso, espanto, cohecho, prevaricación. Picadiño e ben revolto cal se fose salpicón. E nesta zarzuela terán para servir de aperitivo a morte aleivosa e triste de algún que outro tío vivo. Non queda máis que empezar. Abran ollos e orellas para poder disfrutar tan saborosa paella. Pero antes lle extraemos algúns ripios mal medidos para presentarlle os actores e en que andan metidos. Aleluyas do balcón, por se houbese solución. Vaise para súa casa e vai suando a camisa a señora Beleutina despois de escoitar misa. É muller moi solicitada por todos os parroquianos, alcaldes, poetas, cregos e algún que outro indiano. Don Acacio traspuesto, indiano rico nomeado, que leva no seu maletín o tesouro máis preciado. Cartos, diñeiros, diamantes, xoias e alfaias tamén, que gañou aló en Barquisimeto en menos que eu digo amén. Oh, mercería. E hai, oi, que corpiño de encaixe máis lindo. Sei eu a quen lle podía quedar moi ben. Oh. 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 O poeta Serafino vai recitando seus poemas onde canta os seus amores, alegrías e máis penas. Moito tempo leva o home pensando en editar as súas obras completas, que son máis que as de Castelar. O alcalde Don Teódulo ten un aire popular, compra votos, vende cargos e gábase de traballar. Acabará na cadea reo de prevaricación, pois aceptou baixo corda chourizos, queixos e un xamón. Mercería. Bo, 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 bo. Comercio tradicional. Aquí o que hai que facer é un bo centro comercial. Teódulo Center. Levará o meu nome. Iso sí. É o axente paulino, axente notificador, mais cando saca a porra, é axente executor. Foi nomeado tamén pluriempleado do mes, pois acumula o seu cargo xunto co de outros tres. Señorita Beleutina, señorita Beleutina, o veciño, don Vicente, presidente da comunidade, non desperdicia ocasión, se pode fisgonear. Vai visitar a Beleutina por unha derrama do ascensor. E o visita pola derrama e máis por outra intención. Que haberá detrás desta porta? Vou ver se topo a Beleutina que ten que pagar a derrama do ascensor. Ah,
Estamos farto de subir por la escalera, arriba para abajo. Ay, qué cansadillo estoy. Ay. É o párroco da parroquia que agora acaba de misar. Saca a San Pito Pato pola rúa a pasear. Está interesado o home en medrar no escalafón e non lle importa chegar ao obispo, demo ou papón. Con toda esta ensalada que fixen de presentación, comeza a obra que chaman Todos ao Salón. No se mata con piedra ni palo. Que huye y se mete por todos los rincones y somos malinas sus picazones. Ay, mare, no sé qué tengo, que ayer pasé volajera y a principiadito a entrarme, herma de la temblajera. ¿Será que a mí me ha picado la tarántula dañina y estoy toita enferma por su sangre tan indina? Se coman los men, que maldita la araña que tiene la barriga, pinta una guitarra bailando, se cura tan hondo dolor. ¡Ay, malaya la araña que a mí me picó! No le temo a rayo ni bala, que le temo otra cosa más mala. Mi madre más guapa que el gallo, pero a este bichito le parta un rayo. Ay, madre, yo estoy malita, me está entrando unos sudores, que me han dejado seca y comida de picores. ¿Será que a mí me ha picado la tarántula dañina y por eso me he quedado más verga que una sardina? Se coman los men, que maldita que en la barriga una guitarra bailando. ¡Un arácnido! ¡Uy, uy! Que a mí me picó. ¡Uy! ¡Ay! ¡Peluda! ¡Peluda! ¡Malaya la araña que a mí me picó! Ay, ¿dónde vas? ¿Dónde vas? ¡Maldita, maldita, maldita, maldita! ¡Maldita! ¡Ah! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Que vais a subir por la cortina! ¡Vaya de ahí! ¡Vaya! Corre, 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 corre. No, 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 no. Ay. Señora Beleutina. Señora Beleutina. Parece que... Abra, son o párroco e veño a traerlle o santo. Padre, non berre tanto. Meña, suba. Subo. Un momentiño, un momentiño. Abra. Que me estou arreglando, padre. Abra, que xa estou aquí. Ay, xa vou, xa Señora vou. Beleutina. Ay, pero que impertinencia. Que xa vou, padre. Meña. Pase, pase. Ay, Beleutiniña, aquí estou, mira. A ver. Veño a traerche o santo, o noso santo patrón, o San Pito Pato, o patrón da nosa parroquia, sí. Ay, aquí o tens. Moitísimas gracias, padre. E aproveito para decirche que hai moito tempo que non te miro. Ay, padre. Que pasou? Pero vostede. Que foi? Ay, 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 padre. Que vostede está de estrena. Ay. Mira ti que roquete con sí. Puntilla. De cataxeste, sí. E o bonete feito a medida do seu cráneo. Ay, sí. O roquete, merquei nun camariña, sí. Eche deseño exclusivo de Cristian Dios, sí. E o bonete merquei nunha tenda da cidade. Por certo, aproveitei para mercar uns manolos, pero como están debaixo da sotana, non se ven. Ai, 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 padre, padre, que coqueto é vostede. Ai, Beleutiniña, de beso por ti, eh?
Ay, padre, padre. As veces ponse vostede, pero que tan pejañento. E logo, Beleutina, xa non me queres. Santamente, padre. Por que non ve vostede, padre, que faldas xa teño min moitas no armario? Ai, pero si é por iso, de seguida racho cas miñas, ay, eh? Sí, e iso que levan aparelladas un bo rendemento polas esmolas, sí, a cera, as misas aos santos, bautizados, e os defuntos, todo eso, sí, dá un rendemento. Ai, que iso suma. Ai, sí, sí, sí. Ao cabo dun ano eche un capitaliño, sí, sí. Ai, que escondidas tiña esas virtudes, padre. Pero van. Ai. Eu non son interesada. Ai, Beleutiriña. Ai. Ai, padre! Que pasou? Que non se me peje tanto. Ah, vale, ande, vale. Deixe correr o aire. Vale, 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 vale. E deixelle sitio a Dios. Bueno, vale. Mire, si se me peja tanto, vou ter que berrar. Ai, non, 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 berrar non berres. E si berro, vais enterar toda a parroquia no, que no, me no, visita no, na no, casa. Non, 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 non. Beleutina. Ui. Beleutina. Ai, ven al cen. Parece que me chama. Estás en la casa, Beleutina. Ui, quen será estas horas? Oh, don Acacio traspuesto. Oh, don Acacio traspuesto. O indiano. Ai, ai, o tipo máis badueiro de toda a parroquia. Ai, como me vexe aquí, vais enterar todo o mundo. Beleutina. Non queres subir hasta a miña casa? Oi, sí, pero que subo, fas? Subo. Por que non sube, que lle fago un café? Ai, sí. Ou dous. Ai. Ou tres. Ai. Veña, suba, suba, que lle abra a porta. Pero ti que fas? Ti que fas? Ti que fas? Como lle dis que suba? Non ves que se me ve aquí, vais enterar toda a parroquia? E tamén se vai enterar o bispo. Sí, e o arzobispo. E o cardenal. E até o teniente cardenal tamén. Ai, ai, sí, padre, oh. Ai, padre, padre, que vai ter que agocharse. Sí, sí, agocharse, onde? Pero onde me podo agochar eu que non me vexa don Acacio? Ai, ai, seguro que ah, mira, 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 sí, aquí detrás das cortinas estas. Detrás das cortinas, fora dai, fora, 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 que son novas. Veña, veña. E logo, onde me agocho? Onde me meto? Onde me podo meter? Onde me podería meter, caramba? Padre. Ai, ai. Veña. Ai. Aquí. No baúl. No meu baúl dos tesouros. Ui, pero isto cheira a mofo, eh? Uf. Non, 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 non. Isto non cadra ca miña dignidade sacerdotal. Non, eu aí non me meto, non. Pero que di, padre? Si o cheiro é a mantecadas de Astorga. Mantecadas de Astorga, dixeches? Pois, pois sí. Un pouco revenidas, eso sí. Pero mantecadas de Astorga. Logo, métome aquí dentro. Ai. Ois, métome aquí. Non, aquí non me meto, non. Isto non me gusta este sitio. Ai, non, non. Padre, padre. Canto traballo me dá. Onde me meto? E onde se mete? Onde se mete? Onde... Oh, xa sei. Ai. No armario. Claro. Alala. No armario. Eso sí cadra ca miña dignidade sacerdotal. Sí, pero, sí, padre, que... non me probe as faldas nin o mantón. Nada, que non se entere don Acacio que estou aquí. Caladiño, caladiño. Ay, don Acacio. Ay, a ver, a ver. Ay. Don Acacio. Beleutina. Pase, pase, que está vostede na súa casa. Ay, déxeme quitar a San Pato Patiño, que quero que presida. Beleutina. A estancia. Por favor, non me chames don Acacio. Chámame Acacio. É máis íntimo. É menos formal, é máis propio de namorados. Pois, se queres, chamareite Acaciño. Aí sí. Ai, Beleutina, Beleutina. Ai. Veño de Barquisimeto. Toda a vida traballando en Barquisimeto. Ai, pensando en ti. Ai, que me di. E agora que te vexo. Que, Acaciño? O tema recendo toleame. Ai, que me di. Barreme o sentidiño. Ai, ai, ai. Ai, tesme enfermiño, enfermiño, enfermiño. Ai, Acaciño, non me asustes. Sí. Que sufres de quenturas. Ai. Sufres de ardores. Ardores provocados polos teus amores. Ai, que me poño colorada. Ai, recórdame as febres que pillaban Barquisimeto. Ai, Beleutina, vaime dar un mal. Ai, non. Sí, non me asuste. O noto, Acaciño, como en Barquisimeto. Me vai me dar un mal. Non me asuste. Que me dá, que me dá.
Ay, ay, ay. Que me da, que me da, que me deu. ¡Oh! A casiño, volve en ti. Que tens a casiño? Lévame o teu leito rápido. Ay, ay, ay. Pero a casiño, como me pides eso? Que te levo o meu leito. Pero ti non ves que eu son unha muller decente. Ninguén se ten por que enterar. Pero será Lurpia e concupiscente. Que pasa? Que pasa no armario? Nada, casiño, non pasa nada. O algo pasa no armario. Non pasa nada. Ven. E a porta que non encaixa ben. A porta non encaixa? No. Cocinho, que me ai, un corpiño de encaixe te regalaba eu a ti. Ai, pero que eu non podo aceptar eses agasallos. Como? Un corpiño de encaixe. Xa che dixen que son virtuosa. Eleutina. E esas virtudes? Que? Non se pode desencomprometer. Ai, a casiño, son decente. Xa che dixen, nin acepto agasallos de encaixe, nin nada de nada. Ai, Meleutina, que me vai dar o mal. Outra vez? Que me vai dar o mal. Ai, outra vez que te vas poñer mal. Ai, que me dá, que me dá, que me dá, que me deu. Ai, fálame a casiño, dime algo. Lévame a túa cama. Rápido. Pero, casiño, como te vou levar a miña cama? É a única solución para que eu cure. Mira, casiño, a cama non te levo, pero se queres, o casiño. Sí. Lévote a cociña. A cociña? Sí, e fagoche unha menta poleo. É algo máis? Unha erva Luisa. E algo máis? Se queres unha copiña de quina Santa Catalina. Ui, unha copiña. Imos. Ou unhas ervas, veña. Ben. Xa gañei a entrada, xa gañei a cociña. Isto vai ben. Ai, carambas. Dou a acacio traspuesto. Ai. Menos mal que non me veo. Dun acacio traspuesto é o tipo máis badueiro de toda a parroquia. Pero, dun acacio. Que trouxo dun acacio aquí? A ver. Ui, un maletín cheo de cartos. Ai, xa sei. Seguro que é unha esmola que trae para San Pito Pato para facerse perdoar a desfeita que fixo en Barquisimeto. Sí, bueno. Pero San Pito Pato... A ver, a cousa hai que facela ben. A ver, collemos o santo e poñémolo aquí, así. As esmolas ao pé do santo, como Deus manda. Así está a cousa millor. Sí, señor. Agora sí, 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 sí. Ai, a caciño. Ui, que aí vañe. Sí. Ai, menos mal que che volveu a cor as meixeras. Xa me topo millor. Ai, como me alegro que me diches un susto. Xa me topo moito mellor. Como che dicía, podíache regalar un picardías de encaixe. Ai, picardía testida bondo. Pero non, a casiño, que non podo aceptar eses agasallos. Pensa que son honesta, decente e virtuosa. Virtuosa. E ti queresme comprometer. Eu teño virtudes. Oh, pero, a casiño, que levas aí, oh? Las mis virtudes. E las tus virtudes non serán de papel. De papel, de curso legal, convertibles en bonos suizos. ¿Convertibles en bolos suizos? Bolos suizos, non. Bonos suizos, blanqueables e capitalizables. Ai, bonos suizos. Sí. Pero non. No. Non e non. Son decente. Son honesto. Pero, Meleutina. Dime. Podemos casar. ¿Casar? Claro. Ti máis eu. Claro, e las mis virtudes toditas serán las tus virtudes. Ai. Pois, a casiño... Que me dís?
¿Este maletín? Sí. ¿Es un malletrés? E casamos a fin de mes. Es un malletrés. Pensa, o... Beleutina. Oh. Ábreme a porta, Beleutina. ¿Y ahora qué? Pasaremos unha tarde divina. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Serafino! ¡O poético! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! Pero si non lle tocaba vir hoxe. ¡Ay, ay, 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 ay! ¿Qué vou facer? Si sube, si sube. ¡Ah, a casillo! Sí, ay, meu queciño. ¡Ah, mira, mira! Meu, mira, meu cabeciña, sí, dime. Vou ir buscar algo para celebrar que nos imos prometer. Pero donde vas? Miña cabeciña cuchinchín, ¿dónde vas? Ay, este maletín e otros tres. Ay, qué cara me sae a rapaza, pero hay esas mamiñas que son como dos pombiñas. Ay, ay, entre esas perniñas, ahí tengo un cuiño. Ay, Beleutina, Beleutina, ay, Beleutina. ¡Beleutina! ¿Pero qué fas? ¿Pero qué fas con Serafino? Son un guampudo. Son un cornudo sin casar. ¡Lurpia! ¡Larcha! ¡Morronga! ¡Es una cajetuda! ¡Es un marcho con meus cartos! ¡E ti un mal cristiano! ¡Caramba! ¡Carambas! ¿Eh? ¿Que no nos quieres ayudar? Arranxar o tellado da igrexa que tanta falta nos fai, Santo Xesús Divino, e andas gastando os teus cartos, que sabe Deus como gañaches aló en Barquisimeto, con esta lurpia que todo Deus sabe como gaña os seus. Padre, padre, a ver, pódese saber que fai vostede na casa de Beleutina e cugaba súa ira? Esto, eu vin traer o santo, sí. Xa, agora vas de botar a culpa a San Pito Pato. E de paso, axudei a Beleutina a limpar a súa alma, Santo Xesús Divino, como a tiña. Tanto limpar e limpar, ao final, collín de vasoira, e mira que ben se me dá, sí. Empecé a limpar por aquí e por alá, e ando limpando por todas partes, sí. Limpe. Sí, sí, moi ben. Saberá, cando se entere, cando lle vai a dicir o teniente cardenal, que habilidades ten de mucama doméstica. O teniente cardenal non se entera antes te descalabro a vasoirazos. Como que? Esto en Barquisimeto non pasaba. Esto pola desfeita de Barquisimeto. Esto é intolerable. E esta por non axudarnos co tellado. Esto, acá non é como allá. Pois esta por acá e esta por allá. E esta por vasoirazo, e o balcón. Ala, mandeino polo balcón, Esto sí que é efectividade profesional. Mandar almas pro ceo sen darlles oportunidade de pecar. Señora Beleutina! Ui, carambas, parece que chega alguén. Señora Beleutina! Ui, vamos a jocharnos o tremendo armario. Aquí, sí. Señora Beleutina, abra a porta! Son un axente paulino. Señora Beleutina. Ui, pero si está aberto. Señora Beleutina. Señora Beleutina, son un axente paulino. O axente notificador. E veño a notificarlle unha notificación relativa á recalificación recalificatoria da recalificabilidade dos seus terrenos recalificables como notificables. Enterouse de algo, señora Beleutina, porque eu non. E ten que se dar por enterada. Senón a notificación non sirve. Señora Beleutina! Ui, isto semella o misterio do cuarto baleiro. É o capítulo 5º do manual do perfecto policía. Ui, e aquí hai un maletín. Un maletín cheo de cuartos. Ui, carambas. No manual do perfecto policía decía que cando hai un maletín é sinal de que hai un crime e hai que buscar pistas para enviarlle a esa pelusística. A ver se topáramos alguna pista. Algún resto de ADN. Por aquí non hai nada. Nada. Ui, carambas, isto que é? Un baúl.
Ah, y no manual do perfecto policía, di que cando hai un baúl é o sitio idóneo para ajochar un cadáver. A ver que hai aquí dentro, a ver. Uf, cheira mofo. Cheira cadaverina. E cheira mantecados de Astorga. A ver, vamos a ver que hai aquí dentro. A ver, adentro. Aquí, a ver que nos topamos. Serafino, Serafino, ¿por qué te empeñas en subir? A ver, que tapamos ay, aquí. Ay. Desde luego, non entendo. ¡Ay! Non entendo, Serafino, a que ven tanto apuro, nin tanta presa. Apuro, presa, apresuramento. Pero si eres la dona do meu pensamento... Isto vai ser un tormento. Ai. Que buscas? Ai, Serafino, que me dicías? Que me dicías? Que buscas con tanto afán? Pero por que tremes como un flan? Repara neste fermoso galán. Polo que supiras no teu diván. Este tipo semella un paspán. Ai. Que me vai dar un mal, que me vai dar un mal. Que me dicía, Serafino? Que teño verbo fácil. Sí. Pero son mira, todo valentía. Mira. Todo na miña persona é purita poesía. E non atura nin a súa tía. Ai, que agonía! Ai! Que, Serafino, mírame. Serafino, que me dís, que me dís? Os teus ollos ¿sí? miradores, os teus labios faladores, todo en ti me fala de amores. E a min provócame ardores. Ai, que momentos! Ai. Que pasa? Nada, que me dicías. Que son un poeta versado, de versos finos, versos elegantes. Sí. Queda archidemostrado que merezo o premio Cervantes. E un bobasoirazo por detrás, e outro por diante. Ai, non podo máis. Eu necesito un sedante. Beleutina. Polas musas, un maletín, diñeiro, fama, realeza, adiós fame, adiós miseria, por fin, ben vida, fama e riqueza. E publicarei o meu libro, este gran escritor o poeta Serafino xa non necesita editor. E iso non vai ser o pior. Padre, non me sexa jalopín. É do poeta este maletín. Diso nada, lampantín. Os cartos do poeta están todos na maleta. Iso nada, non has ver ningunha peseta. Ai, pero padre... O maletín, o seu contido, ten que ser para pagar o meu libro. Non que son as esmolas de San Pito Pato. Padre, é pecado ser ladrón. Os cartos da maleta para pagar a miña edición. Ai, sí, pois vasoirazo e o balcón. ¡Ah! Ala. Aló van dous polo balcón abaixo. Carai. Isto sí que é efectividade. Sí. Carambas. Ui, non me extrañaría que me ascenderan. Ai, alcalde. Ui, aí ven alguén outra vez. Vamos ao armario. Ai, pero está atascado. Isto non abre. Ai, onde me jocho eu? Onde me meto? Ai, non queda máis remedio. No baúl. Ai, como cheira isto. Ven, alcalde. Ai. Suba conmigo. Que non me vexan aquí. Ven, alcalde. Ui, que aí ven alguén. Vamos. Beleutina. Non me chames, alcalde. Como queres que te chame? Chámame Teódulo. Déixate de formalismos. Anda, chámame Teo. Ai, Teódulo. Sí. Teño,
É que teño que tratar contigo un asunto moi delicado. Ai, Valentina, de dar asuntos delicados de preciosas e re-re-lindas veciñas está este servidor público. Pois dime, Teódulo, por que me queres expropiar? Valentina, non son eu, non son eu. É o progreso. O progreso? E cando o progreso chama a porta, hai que deixalo pasar. Sí, moi ben, Teo. E onde queda? Onde queda o meu progreso? Ai, Beleutina, Beleutina, se o teu progreso está nas miñas mans, sí. Non hai peligro ningún, relinda veciña. Teo, sí. Non entendo o que me estás dicindo. Fala máis claramente, vamos, por favor. Vamos a ver. Podemos editar un bando. ¿Un bando? Sí, imos escribir un bando. Polo interese que mostra toda a veciñanza... ¿Qué? Eso. ¿Toda a veciñanza? Claro. ¿Cómo que toda a veciñanza? Pero ti que queres? ¿Qué? ¿Queres colectivizar as miñas leiras? Beleutina, sí. Cando un escribe un bando municipal, ten que poñer toda a veciñanza, senón van pensar que só goberno para os meus amigos. Ai, Teo, Teo, que son unha figura literaria. Seguimos considerando que o Teódulo Center, Centro Comercial Teódulo Center. Bravo. ¿Qué te parece? Bonito. Pois, o Teódulo Center será un estímulo para o desenvolvemento socioeconómico, turístico, pecuario, de Vila e do alcalde, que son eu, a Corporación Municipal, que tamén sen eu, consideramos moito mellor recalificar e non expropiar. Claro. Iso si, dado o interese xeral e particular, a interesada ten que pagar unha prima de compensación. Ay, pero Teo, sí. Non entendo a que te refires con eso de unha prima de compensación. Ay, Beleutina, Beleutina, que pouco me sabes de política. Sí. Un sobre. Ay, un sobre. Un maletín. Ah, un maletín, claro. Uns favorillos. Claro. Uns favorillos. Ay, Teo. Dime. Como che vou agradecer todo o ben que me faz? Ay, a túa beleza pode ser unha boa prima de compensación. Ay, pero discúlpame que nin sequer che ofrecín un aperitivo. Agarda que vou a preparar aquí na cociña un aperitivo para os dous. Ay, que ben. Voume poñendo cómodo. Non marches. Non marches. Non marcho, Beleutina. Non marcho. Non marcho. Non marcho. Caramba. Un maletín. Ay, a prima de compensación. Ay, que feitiña esta Beleutina. Cantos cartos me deixou. Dixo nada, alcalde Lambón. Iso non é ningunha prima de compensación. É a miña prima de compensación. Ui, dixo nada. Son as esmolas de San Pito Pato. Son as tasas. As esmolas de San Pito Pato. As esmolas, dixen. As esmolas. As esmolas, vasoirazo, vasoirazo. E o balcón. E alo foi o tipo polo balcón abaixo. Xa levo tres polo balcón. Isto sí que é efectividade eclesiástica. Alto aí! Santo Xesús divino, que ímpetu! Eu son o axente paulino, o axente notificador, o axente investigador, o axente judicializador, o axente executor e o axente recaudador. E isto é o meu complemento salarial, por tanto, pluriempleo. Dixo nada. Iso son as esmolas de San Pito Pato e son sagradas. Oi, carambas! Así que atentando contra a autoridade,
vas a enterar. Toma, ay, uy, ay, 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 uy, ay, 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 uy, ay, ay, toma, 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 esto, paso irazo, yo balcón. Ay, carambas, xa van 4. Dista, seguro que me ascenden no escalafón. Carai, van tocar as esmolas de San Pito Pato, xío, mentras esteu aquí. Señorita Beleutina. Uy, que me outra vez, outra vez. Señorita Beleutina. Señorita Beleutina. Señorita Beleutina, podo pasar? Xa tú dentro. Señorita Beleutina, hai esta casa. Hai esta casa. Xente que sube, xente que vais a barullo, non deixan dormir a siesta os veciños. Señorita Beleutina, que son Vicente, o presidente da comunidade de propietarios. Ai, ai, son don Vicente, Beleutina. Ai, viña a cobrar a derrama do ascensor. Pero esta Beleutina non está. E cando a ves, non teño cartos, non teño cartos. Non ten cartos, non ten cartos, non ten cartos. Non ten cartos e mira. Un armario de castiñeiro. A ver que ten dentro. Seguro que ten cheo de cousas. Non abre. Non ten cartos, non ten cartos. E mira. E mira, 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 remira. Cortinas de cretona. Non ten cartos, non ten cartos. E mira, un San Pito Pato. Imaxinería neoclásica barroca conceptual. Va, unha pasta vale isto. E non ten cartos, non ten cartos. E mira, que baúl. Caramba, cristalería de Bohemia. E mira, e mira, porcelana de Macao. E mira, mantas zamoranas. E mira, mantecadas de Astorga. Ay, a ver que vais ten por aquí. Está chea de cousas. Ay. Alcalde, alcalde, ¡ay, que me marchou! ¡Marchou! Ni siquiera, pues no, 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 no me deixou a recalificación asignada. ¡Ay, ay, ay! ¡Alcalde, alcalde! ¡Percebes de roncudo! ¡Señorita Beleutina! ¿Onde vai? ¡Señorita Beleutina! ¡Señor! ¡Xa se foi! ¡Señorita Beleu! ¿Beleu? Beleu, caramba, un maletín cheo de cartos, a derrama do ascensor. Con isto facemos un ascensor exterior de metacrilato, con wifi, e pantalla de videoconferencias. Que maravilla, que maravilla. E aspiración centralizada. Padre. Quieto aí, veciño Tarambana, que isto non é ninguna derrama. Eso, son os cartos para o ascensor. Derramar, vou che derramar eu a ti o celebro. Toma! Pero estás quieto. E toma! Padre, pero e outra! Pero... E esta de propina! Vamos, cartos, e esta pola escaleira! Que os cartos toma. Son para derrama do ascensor! Pasoirazo! Pasoirazo! Yo balcón! Hola! Sí, señor! Sí, señor! Sí, señor! Xa van 5! Desta, asténdeme a capitán cardenal, polo menos. Padre! Que foi? Pero que fai vostede fora do armario? Eu, aquí... E que fai coa vasoira? Coa vasoira? Ah, sí, eu estaba defendendo a túa casa, a vasoira e Roquete. Sí, sí. Dos veciños indeseables que tes, que son todos uns ladróns. ¿Sí? Ai, padre, padre, non me asuste. De quen fala vostede, padre? Ah, ben, mira, si o primeiro foi dun acacio traspuesto, que non sei que fixo unha desfeita alón Barquisimeto, e despois non nos quería axudar a arranxar o tellado da igrexa. E dei un vasoirazo, mandeino polo balcón. Agora vai camiño do ceo, sí. Polo balcón? Polo balcón, sí. Ai, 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 don Acacio,
Don Acacio, pero vai... Non, xa vai camiño do ceo, xa... Ai. E despois... Despois, sí, despois... Despois veu por aquí o Serafino, o petiso poetiso ese, sí, Serafino, sí. Ese quería... Quería editar as súas obras completas que as esmolas de San Pito Pato e eu lle dixen que deixo nada, diño un vasoirazo e mandeino polo balcón tamén. Tamén polo balcón? Sí, camiño do ceo tamén, sí. Ai, ai, dous homes polo balcón. E tamén... Tamén? Tamén, sí, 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 sí. Tamén o alcalde Teódulo, que se quería, non sei que, recalificar uns terreos da súa propiedade. E a min eso pareceume moi mal, é un pecado moi grave. E dinlle un vasoirazo e ala polo balcón. San Pito Patiño, o alcalde, don Acacio, Serafino, tres. Tres. Tres grandes homes polo balcón. Non, non, pero que non foron tres, foron cinco, cinco, cinco. Sí, sí. Cinco, sí. Sí, sí. Non me quites méritos, cinco. Cinco! Ei, Beleutina, Beleutina, esmaiós. Beleutina! Ui, hai que chamar o 155, non, o 112, era, o 112, non, facémosle así. Ai, quite dai, que non xo pasó? Madre. Decía che que eran cinco. Si, sí, xa sei, e que eles foron os outros dous? Os outros dous, primeiro foi o axente Paulino, o axente notificador, sí. Ese quería cobrar o seu complemento salarial das esmolas de San Pito Pato, de un vasoirazo foi polo balcón, sí. Padre, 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 é vostede o demo? Non, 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 eu non son o demo, son o párroco, aínda non cheguei a demo, non. E padre, quen foi o quinto? O quinto. O quinto foi Don Vicente, o presidente da comunidade de veciños, sí. Ai, San Prudencio. Ese viña a cobrar unha derrama de instalar un ascensor ou non sei que historia. Quería cobrarla das esmolas de San Pito Pato e eu lle dixen que dixo nada e tamén un vasoirazo e ala polo balcón. Ai, padre. Está o ceo como metro unha hora punta ahora neste momento. Padre, padre. Que xa me estou enfadando. Que pasou? Que San Pito Pato, San Pito Pato. Pois mire vostede, será mellor que San Pito Pato. Que faz con San Pito Pato? Mire, padre. Ala, San Pito Pato. Pero... Polo balcón. Pero ti toleaches, botaches a San Pito Pato polo balcón. Pois sí. Ti és unha sarracena. Pois sí. Ti és unha luterana. Pois sí. Ti és unha esdrújula. Pois sí. Ah, perdón, quixen decir unha sacrílega. Ah. Botar a San Pito Pato polo balcón a quen se lle ocorre. Ai, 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 razón. San Pito Patiño bendito. E ademais, pobre San Pito Pato que nin siquiera leva unha muda. Ala. Pero, que faz que as molas? San Pito Pato, aí lle vai a maleta. Ai, as esmolas polo balcón. Non! Agora que farei, que farei? Ai, o alcalde, cinco, cinco, cinco polo balcón. E que farei eu? Ah! Terei que marchar. Coller a maleta. Onde está a maleta? Ui, a maleta, onde vai? Ah, aquí. Ai, co que me gustaba a min esta casiña, con ese balcón tan bonito. Que todos viñan. Ai. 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 Meu armario de costiñeiro. Ai. Vou pechar todo. A ver se hai unha oferta de viaxe. Ai. A ver de aquí que levo. No, mantén. Oh, cheira mofo. Ui. A moito, mofo. Ai, pudríronse os mantecados da Astorga. Ai. Yo en amores soy muy ligera. Ai. Amo a los hombres como si fueran. Miña casinha. Meu lar. E por culpa destes homens teño que emigrar. Thank you.
que hay aquí. Pero. Aunque enamores sea tan ligera, que amo a los hombres como si fuera. ¡Oh, maletín! Ropa interior. ¿Y qué le vale? Maleta, maletín. Yo aún espero. ¡Maletín! Feo, duro y tierno. Que se proponga mi redención. Señora Velutina, ajarde por mí, carambas. Ajarde, oh, que podamos repartir las esmolas a medias. Ajarde por mí. Señora Velutina, señora Velutina, ay, qué dolor de cabeza. Ay, devuélvame las mis virtudes, señora Velutina. Ay, Velutina, Velutina, moza divina, ¿dónde está miña Velutina? Señora Velutina, ajarde, oh, veña, veña, ajarde. Podemos repartir o 50% para cada un. ¿Qué? ¿Qué di? Bueno, bueno, está bien. O 60 para vosotros y o 40 para mí. ¡Ay, señora Velutina! ¡Ay, señora Velutina! ¡Ay, quedé sin comisión! Y ahorita por arriba tengo que ir a hablar con juiz. ¡Ay, señora Velutina! E agora que xa disfrutaron do menú que lle trouxemos, que se abra a cociña e saian os cociñeiros. Moitas gracias. Gracias. Thank you.